cousas a xente, que a xente máis conta a mí, Notase claro. ben que ese contacto coa xente é vital de alguna maneira. E ademais, isto non quedou aí, máis adiante xa formaches un dúo musical lendario, estudaches Dereito, verdade? Antes na grande obra tocaba a bandurria na rondalla dese colexio e logo formamos... Da bandurria debiche pasar a guitarra porque estou vendo imaxes aquí con a guitarra tamén. Ah, sí, porque meu irmán, gran persoa, gran hermano, bueno, Juan. Bueno, e Juan na rondalla tocaba guitarra e eu tocaba a bandurria, con que entón na casa xa había concerto todos os días. Depois entramos na parte do atletismo, dirás tú que terá que ver isto coa música. Porque fixeche en moitas disciplinas. Correcto, cando estaba facendo atletismo, aí é onde coñezo a Álvaro Someso, meu gran amigo Álvaro Someso, que ten unha voz espectacular, e cando acabábamos os adestramentos, íbamos ao vestuario a ducharnos e tal, e aí na ducha empezábamos a cantar. Cantabaxes de algunha peza, non? E os amigos xa empezaron, oye, cantádenos algo, e aí empezou o dúo que era Álvaro e José Ramón, e depois nos chamamos Keltia, que é celtas en voz grega. Dixeche, isto non pode quedar nas duchas, ten que sair para fora, que este talento non pode verse só aquí, Bueno, a nos nos gustábanos vestiarios. cantar, ni talento, ni nada, gustábanos moito cantar. E entón nos festivais de ali da Coruña presentaban, bueno, todos benéficos, íbamos ás emisoras de radio e estas cousas. E un día chamaronnos da CBS. Sabes o que? Eso xa é... Sabes que a CBS te chama un día a casa e dice, oye, mira, queremos gravarvos un disco. Sí. Ali grababa Miguel Bosé, Tequila, Elsa Baeza, bueno, os grandes artistas daquela época, todos grababan en CBS. Entón tomache conciencia da importancia que eu tiña creo que me tiñan que facer unha lista dos mellores hasta os últimos. Entón a nos había que cubrir os últimos lugares e meternos... E foi unha época na que disfrutamos tanto. É unha época tan bonita, tan chea de recordos que só alimenta tamén o camiño da vida. Por suposto, digo, tamén de que xeito un abogado da Coruña, porque así é, traballabas en Madrid, verdade? E acabas sendo o primeiro presentador da Televisión de Galicia. Pois porque eu fago a carreira de Dereito, como tantos, verdad, que no momento que elixes unha carreira non sabes moi ben a que te queres dedicar, pero aqueles papás, depois de traballar moito, deronnos a carreira de Medicina a meu irmão e a carreira de Dereito libremente eleximos. Bueno, eu fixen a carreira malamente, marcho a Madrid a preparar oposicións de inspección de traballo, pero aos 3 ou 4 meses encontro a posibilidade de entrar nun despacho de abogados. Estou falando do ano 1981, que no momento no que se promulga en España a lei do divorcio. Ali eu empezo a traballar en asuntos matrimoniais, pero bueno, de todos os artistas que había en España. Ali coñezo a Carmen Sevilla, a Lola Flores, a Mingote, o dibuixante, a grandes empresarios, bueno, e eu empezando ali, eu sempre terei que estar moi agradecido á familia Zarraluki, que siguen sendo seus fillos levando o despacho, pero a Luis Zarraluki, que me abriu as portas e me permitiu estar ali con eles 3 anos para decatarme de que aquelo tampouco era meu. Eran os mellores mestres que eu podía ter, pero o alumno non iba por ese camiño. Entón eu volvo para a Coruña, preparo oposicións aquí para a Xunta de Galicia. Aos 2 meses entérome que vai empezar a Televisión de Galicia. Entón eu empezo a enterarme a ver onde está a tele, onde está, para levar o currículum de abogado, porque outra cousa non faría hasta aquel momento, non? As túas aspiracións era entrar na Televisión de Galicia, pero de abogado. De abogado. Entón fun ali, din a lata, petando, daquela non había móviles, nin había correos electrónicos, había que levar o currículum ou enviálo vía postal. Bueno, o caso que me recibiron, dixéronme, xa temos todos os abogados aquí, xa hai asesoría xurídica, está está coberto. O de abogado coberto. témolo coberto, de presentadora aí anda a cousa. E aí onde cambia a miña vida, cando di aquel Mariano Martín, que era o que seleccionaba o personal, dixo, mire, abogados xa temos, o único que lle queda a esta empresa é contratar presentadores. E eu, dinlles gracias, bueno, pues moi amable, gracias por atenderme, marcho, e iso, como moi peliculero, dou a volta, e dice, perdón, isto de los presentadores, que é o que hai que facer para... E aí empeza, porque aí é onde me dice, pois mire, se vai publicar unha nota no periódico e, bueno, se usted se quere presentar para o casting que se vai publicar, publicouse ao cabo de un mes e pico daquela visita e todo o demais é historia, un casting de ali de, que sei, 400 persoas, éramos impresionante, había cantidad de xente, se celebrou en San Marcos, e aí nacimos de aí surdimos os primeiros presentadores, Eva Veiga, Dolores Bouzón, Xosé Manuel Maseda, Monsantiso e un servidor. E aí empezamos os 5 presentadores, 40 anos xa cumplidos. E, dende entón, pois aquí quedaches na tele, verdade? Coñeciches a milleiros e milleiros e milleiros de galegos e galegas. E o mellor, pois, que é mellor para ti, precisamente, para, en pouquiñas palabras, definir. Nos dicimos aquí que son maravillosos, que son valentes, poderíamoslo dicir? Sí? Sí, hombre, a historia demostra a valentía deste pobo.
Somos quen somos grazas á valentía, ao esforzo, ao traballo e á negación de un pobo. E iso é Galicia. Un pobo que sufriu moitísimo como sociedade, un pobo que foi moi maltratado, pero iso demostra o carácter que ten o galego. Teremos defectos, claro que sí, como todos en calquera pobo do mundo, pero non nos pode quitar ninguén esa forza e esa gallardía que ten o pobo galego. E xente maravillosa, todos coñecemos. Sí, eu son da mesma opinión, por supostísimo. Será por iso que cando vemos que están o mellor intentando aproveitarse de alguén que está desesperado, que está nun momento vulnerable, sobre todo por temas de saúde, non podemos mirar para outro lado. Moi atentos a este avance que lles imos amosar. Si ti confías en min, eu vou axudarte e o teu neto vai desaparecer o cancro por completo. Estamos hablando de una enfermedad. Leucemia, no es ninguna broma. Para poder axudala. ¿Y usted está seguro que lo puede curar? Os médicos non sempre atinan ben cas enfermedades da xente. Estaba en contra das radiacións e todo eso. Sí, claro. Estabas hablando por teléfono antes. ¿Usted quién confía? ¿En ella o en mí? Señor, eu vexo que hai como unha luz interior súa blanca, pero hai unha nube negra. ¿Le debe algo? Resígname usted. El dinero, me refiero, si no se lo pago yo. Veremos o vídeo completo en todo un anaquiño. Que momentazos vivimos nesta cámara oculta, nesta cafetería na que se deu esa situación, Foi estupendo. Bueno, podo decir que estuve con vos ali. Sí, Podo decir que estuve con vos. O primeiro privilexiado en estar nas cámaras ocultas, sí. Pois un privilexio, porque primeiro, igual a vostedes non lles interesa moito falar das tripas, verdad? Sí, pero mira, con ese coñecemento podes dicir que non hai trampa nin cartón, que eso vívese tal cal, verdade? No, felicito a todo o equipo de xente maravillosa, toda esa parte que non se ve, porque non saben vostedes o traballo de fina reloxería que hai que facer para coordinar que estén aí os actores, que este a parte técnica, bueno, felicidades, parabéns a todos, porque vivir aquelo, é así que isto forma parte do nosa tal, e vostedes viven a fantasía, verdad que... Viven a outra cara, pero é verdade que o velo gustoume moito. E logo ver o que van ver vostedes. Sí. Que leva unha carga de humanidade impresionante. É así. É así. Pois, bueno, volvendo ao tema que nos ocupa, o tema dos falsos curandeiros dos que estamos a falar hoxe, é verdade que se dispara este problema con internet, coas redes sociais, coa chegada de terapias importadas, a santeiría, o vudú. Ti pensas que o mellor a desinformación ou, por outra banda, a sobreinformación tamén pode ser que sexamos máis vulnerables a este tipo de estafas? Sí, a mí dá-me impresión que a sociedade foi subindo o nivel de coñecemento. E a mí dá-me impresión de... Bueno, a maldade existe dentro de nós, e todos temos unha parte boa e unha parte mala, e a xente que lle dá moito a cabeciña, como diría Roberto, a cabeza non para, pero sobre todo e fundamentalmente co que xogan é coa desesperación da xente. Todos, se nos vemos nunha situación límite na que a nosa vida depende xa dun milagre, pois claro que sí. Recurres ao que sexa. Pois claro que sí, que non nos dé vergonza, recurriríamos ao que faga falta. O malo é que nos está prometendo eso, é un estafador. Estás aproveitando, verdade, desa desesperación. Entón, bueno, está ben que estos programas divulguen estas chamadas de atención para que sexamos eso, valentes, sabes, para denuncialas, para decirles, porque isto existe, está claro que existe, e como ben apuntabas, coas redes sociais isto incrementase, porque veñen ideas de aquí, dala, voy, aquí ahora mismo... É máis doado, de alguna maneira, conectar a estafador con víctima, porque claro, é un mundo que temos. É un mundo, todo o mundo pensando a ver como podemos facer mal. Menos mal que os vos son un exército maior, ainda pode cos malos, pero... É verdade. De feito, se imos aos datos, as denuncias son moi escasas, as vítimas non adoitan compartir a súa experiencia, seguramente en parte por isto que dicimos, pero hoxe en Xente Maravillosa imos ser testemunhas dun relato dunha vítima en primeira persoa, sinxelamente arrepiante escoitalo, moi atentos. Non hai dor máis grande para un pai que ver sufrir a un fillo. Por iso, a nosa testemuña buscou unha